Esta mañá tivo lugar no Pazo Provincial o acto de adxudicación de destinos ás persoas coas mellores cualificacións do proceso selectivo realizado pola Deputación. Os seleccionados pasarán a formar parte dos planteis municipais. Con este paso avánzase na consolidación do Plan Revitaliza, que apunta cara á autonomía dos concellos no desenvolvemento do programa. É un paso, digamos, decisivo, porque a Diputación sempre plantexou botar a andar isto con perspectiva de futuro de consolidación. Ese futuro, esa consolidación só pode darse se é que os concellos botan a andar autónomamente, ainda que sea que axuda a Diputación, e para botar a andar autónomamente é imprescindible ter o personal necesario. En total foron 12 os concellos que solicitaron un mestre composteiro. Grove, Illa, Moaña, Tomiño, que foi o que pideu 2, Bayona, Soutomaior, Ponteareas, Cambado, Sanxenxo, Mondariz, As Neves e o Rosal. Foron os 12 concellos que pediron. Outros querían pedir, pero, bueno, de sempre, que si a plantilla, o secretario... Bueno, en fin, ao final saleu isto, que digo que saleu unha cifra moi razonable e moi no rango de posibilidades de mandario personal e Diputación. A Deputación farase cargo do 100% do custe de contratación durante o que resta do 2018, do 50% no 2019 e do 30% no 2020. César Mosquera indicou que seguen a adherirse novos concellos ao Plan Revitaliza. Nestes momentos son 36, pero prevé acabar o mandato con preto de 50. Podo tamén dicir que cada vez están adherindo máis concellos. Está aberto o prazo. Os dous últimos dos que teño constancia son Cerdedo, Cotobade e Vila de Cruces. Creo que son, pero, bueno, como ampliamos o plazo, vai haber toda unha serie deles, o sea que vamos rematar o mandato, tíamos 36, posiblemente moi cerca de 50 concellos adheridos, o sea, correcto, é moi forte, porque atender a 50 concellos ou 45, os que sean ao final, é un reto difícil. O persoal que recibirán os concellos foi formado na Facultade de Compostaxe e dispón dos coñecementos e cualificación para seguir traballando na difusión deste tipo de tratamento de residuos.